eu son Aldara. E eu son Leire. Eu son Berta. E hoxe estamos aquí para falar das películas de Harry Potter. Específicamente de Hedwig. Hedwig é un animal vertebrado e pertence ao grupo das aves. O seu nome común é Puxa. O seu nome científico é Strixihormes. As coruxas Habitan en bosques húmidos e naturais. Hedwig Ten nutrición heterótrofa. Ten respiración pulmonar. Son ovípares e poden poñer hasta 10 ovos. Moitas grazas por ver este vídeo de hoxe. Esperemos que vos haya gustado este animal. Un abrazo. Ata outra. Adeu. Na realidade, na película.